Bos días. Hoxe imos falar dun tema do que, aínda que este é un espazo de opinión, non de información, é algo que dicimos desde o primeiro día, hoxe imos falar dun tema do que non teño unha opinión formada. É certo que esta sociedade sempre nos presiona para que teñamos unha idea bastante clara de todo, ou polo menos teñamos unha opinión inclinada nun sentido, pero non pasa nada. Ás veces temos que ter ou podemos ter situacións, contextos, cousas que pasan sobre as que non temos unha opinión formada, que por máis que atopamos datos ou nos dan razóns ou vemos cuestións obxectivas, eso non indica que teñamos unha opinión formada. E este é un deses casos. Hai un debate que se leva se está levando a cabo desde hai meses na zona do Ulla e ten que ver coa instalación dunha masiva industrial viñedo, non? Un viñedo que se considera masivo, que se considera industrial. Pero imos comenzar polo principio antes de chegar aí e saber por que está esa polémica ou por que ese debate está aberto máis que polémica, non? A subzona do Ulla, da denominación as Rías Baixas, comezou no ano 2000. A zona do Ulla sempre foi unha zona realmente moi valorada por un microclima. De feito, os que viven no Ulla sempre quixeron preservar, digamos, que ese microclima que teñen, non? Hai bastantes anos tivo a súa polémica tamén a canteira que hai en Boqueixón, porque pues algúns dicían que a constante excavación acabaría por rebaixar a altura de esas colinas que en certo modo protexen a todo o Val do Ulla pois de ventos e de mal tempo, que é o que consigue que sexa un microclima e que eso, pues podería, digamos, que afectar en algún xeito e que a canteira de seguir así acabaría prexudicando ese microclima. Pero avanzouse, sempre ha sido unha zona de viño, de bo viño, o viño da Ulla. Aí está a festa de San Miguel de Sarandón, que leva décadas, digamos, atraendo xente, e desde fai décadas tamén, pois moita xente foi a comprar viño da casa, viño do Ulla. No ano 2000 fíxose unha proposta de integrarse na denominación de orixe Rías Baixas baixo a denominación de subzona do Ulla. Non estivo exenta de polémica, nin tampouco estivo exenta de debate, porque non todos os produtores que existían estaban de acordo con integrarse na denominación, porque integrarse na denominación implicaba pois unha serie de normativas, unha serie de cuestións, facer as cousas dun determinado xeito, plantar un determinado tipo de uva, etcétera, etcétera, etcétera. Son debates moi habituais, sobre todo aquí en Galicia, e temos un exemplo pola parte negativa, imos decir, non? Como é, por exemplo, a denominación de orixe pemento de Herbón, que temos casi tanta produción de pemento fora da denominación de orixe como dentro da denominación de orixe, e iso é un problema, non? Porque ao final o que acaba sucedendo é que hai unha competencia. Así, todo o mundo dunha determinada zona que ten unha denominación de orixe protexida está dentro da denominación, fai as cousas como se teñen que facer, acata a normativa, os coidados, as inspeccións. Pois ao final eso colle un certo valor e prestixio, porque se sabe que hai un certo control e unha certa normativa e que o traballo se fai dunha determinada maneira. Se eso faise así, o que sucede que cando alguén, que sempre hai listillos, se sae da norma, pois pode ser sancionado. Se as normas son excesivamente estrictas, o Consello Regulador pode valorar os cambios, é dicir que é todo moito máis doado. Se eso non é así, se a mitade da xente que está fora e a mitade dentro, sucede un pouco o que sucede hoxe en día, non? Que a denominación de orixe pemento de Herbón, que non de Padrón, compite con cartéis por toda España, por todos os lados, que poñen pemento de Padrón. Claro, pemento de Padrón non é a denominación de orixe protexida, é pemento de Padrón.
non hai nada de malo, pero ao final o que sucede é que unha marca que podería ter un prestixio moito maior está competindo con outras plantacións que están ao carón e que non son exactamente o mismo porque non plantan a mesma especie, porque non teñen os mesmos cuidados, porque o mellor o modelo de fitosanitarios son distintos, etc, etc, etc. É dicir que desde un punto de vista obxectivo eu creo que estar dentro dunha denominación de orixe sempre é bo, sempre que se xestione ben, sempre hai listillos. Todas as denominacións de orixen pasaron por momentos complexos, por momentos onde alguén se quiso aproveitar, pero en xeral as denominacións de orixen funcionan e funcionan ben si se xestionan e si se xestionan ben. Volvemos ao Ulla. No ano 2000 propónse isto, ao final acórdase entrar na denominación de orixe Rías Baixas como subzona do Ulla. E, bueno, alá polo ano 2005, por exemplo, había a polémica se mantiña porque non no 2005, sino que nada máis entrar a primeira campaña que se deu de 1000 hectáreas, pois só o 40% estaban, digamos, que acatando toda a normativa da denominación de orixe Rías Baixas, só o 40%. Cando chegou o ano 2005, bueno, pues xa eran unhas 180 producións as que acataban toda a normativa e producían alrededor de 400.000 kilos de uva. No ano 2018, bueno, pues era casi xa a maioría a que acataba eso. A produción era de algo máis de 1,5 millón de kilos, é dicir, unha tonelada e media de kilos de uva. Digamos que foi pouco a pouco avanzando, foi pouco a pouco ampliándose, e hoxe en día, bueno, pues a subzona do Ulla, de denominación de orixe Rías Baixas, funciona como ten que funcionar. Que ocorre? Ocorre que ten unha característica moi especial, e é que o 60% do que se produce na Ulla véndese a outras subzonas da denominación de orixe Rías Baixas. É dicir, realmente hai un 60% de uva que se produce no Ulla que non se usa, digamos, para facer viño, sino que faise viño con ela en outras zonas da denominación de orixe Rías Baixas. A verdade é que é moi valorada. Ese microclima fai que a uva da Ulla teña unhas características especiais moi boas, e por eso é tamén mercada, comprada por outras subzonas para seguir facendo viño. Donde nace a polémica hoxe en día? Bueno, pois o debate. O debate nace porque unha marca prestixiosa, coñecida, como é Martin Kodaks, que leva moitísimos anos, que ten un cuidado especial co viño e que ademais está moi implantada na sociedade desde un punto de vista de apoio cultural, de a responsabilidade social corporativa, se quere. Bueno, pois esa marca quere poñer unha gran plantación de viñedos na zona do Ulla. A denominación de orixe Rías Baixas caracterízase por ser unha denominación de orixe basada no minifundismo, basada en pequenas explotacións. En este caso, o que se quere é facer unha gran explotación. Donde empeza unha gran explotación? Donde remata unha pequena explotación? Eu, a verdade é que non o teño claro. En este caso, son bastantes hectáreas, falamos de, creo lembrar, falo de memoria, máis de 80 hectáreas, o cal é bastante. Entonces, o que sucede é que para moita xente eso xa pasa a ser unha, digamos, plantación masiva, unha plantación industrial, é o nome que se lle dá, e comenzan a debatir os problemas que eso pode xerar. Eu, sin saber absolutamente nada de todo isto, teño algo claro. Algo que sí teño claro é que prefiro unha plantación de viñedos a algo como Altri. É dicir, se falamos de industria, eu prefiro unha plantación de viñedos. Imos ver que problemas pode ter, pero eu prefiro unha plantación de viñedos a unha pasteira como Altri. O teño bastante claro. Aínda así, o debate persiste por distintas cuestións. A primeira cuestión é que moitos produtores pequenos din que unha plantación tan grande pode alterar o chan, o solo da zona do Ulla, donde planten, donde traballen, e as augas. Desde Martin Kodaks dice
que desde hai moitos anos recompénsase aos produtores que rebaixan o número de fitosanitarios que usen, é dicir, que canto máis ecolóxica sea a plantación, máis recompensados están. Moita xente di que eso está moi ben, que está moi ben recompensar os que usen menos fitosanitarios, pero que hai que ter en conta que como é unha plantación tan grande, eso digamos que serve de pouco, é dicir, porque o tamaño é maior, que vai o comido por o servido. É o que din algúns. É un dos primeiros debates que está aberto. Outro dos debates é o cambio paisaxístico. Estánse talando certas zonas, polo tanto, estánse eliminando especies autóctonas e eso pode cambiar a paisaxe. É outra das queixas que hai. Ademais deso, tamén se di que se teñen que mudar o solo, eso é evidente, pasa de un chan que ten unha denominación de forestal a un chan que ten unha denominación agrícola, e que eso non vai volver atrás, e que cando eso empece, pues, se está perdendo o chan forestal, e que, bueno, é outro dos problemas. E despois hai evidentemente unha derivada económica que ten que ver co que antes dicíamos. Si hai unha maioría de produtores pequenos que venden o 60% da produción a outras subzonas, é dicir, venden as uvas a outras subzonas do Ulla, e agora de repente entra unha macroplantación, unha plantación masiva con 80 hectáreas, hai un risco de que baixe o prezo da uva, porque hai máis, porque hai bastante máis oferta. Claro, enténdese que Martín Codax, se fai unha plantación tan masiva, será para facer o seu propio viño, non para vender a outras subzonas, pero o debate está aí. O risco pode estar aí, e a desconfianza, digamos, dos pequenos produtores tamén está aí, porque se realmente ao final eso non é para facer viño, sino que se vende a outras subzonas, bueno, pues é evidente que os que peor o van a levar se baixan os prezos son os pequenos produtores que teñen menos músculo económico. Ese máis ou menos é o debate que está aberto, un debate que se está levando de xeito bastante sosegado, todo hai que dicilo, pola mediación do Concello, que procura que se fagan nos términos razoables, que falen os impulsores desa iniciativa cos pequenos produtores, e eso está logrando que haxa un diálogo, intentando chegar a acordos. Hai que dicir tamén que non é o mesmo que veña unha empresa de Portugal a instalar unha industria aquí da que prácticamente non se sabe nada, moitas veces non se di toda a verdade, que veña unha marca recoñecida como Martín Codax, a que todo o mundo valora positivamente tanto dentro como fora de Galiza, unha marca que se implica moito no ámbito cultural, apoiando iniciativas, apoiando proxectos desde hai anos, e que, bueno, pues ten, non o vamos a negar, un certo prestixio. Non é o mesmo, enténdese que con ele se pode falar de outro xeito, e veremos en que queda todo isto. A última derivada, e a última idea, que é a que me leva tamén a reflexión, é que isto vai máis alá da plantación que se queira facer no Ulla ou non se queira facer. Isto vai máis alá porque estamos a falar dun crecemento da denominación de orixe Rías Baixas. É dicir, isto que se quere facer agora podese facer en outras zonas, ou intentarse facer en outras zonas, non? Ou podese seguir por esta liña. Algúnha xente pregúntase se nun contexto internacional como o que hai hoxe en día, hai que lembrar que o 30% da denominación Rías Baixas exportase, se nun contexto internacional tan inestable, onde non sabemos se os mercados que se teñen na actualidade poderánse manter, se haberá aranceles ou non, se se pecharán algúns países a recibir viños galegos. Bueno, en un contexto tan inestable é o momento de crecer, ou é o momento de quedarse así, de quedarse, digamos, estabilizados, non? Si este é o momento máis apropiado para dar un paso adiante ou ir cara arriba. Bueno, un debate, unha idea que algunha xente pensa que non é o momento, outra xente di que hai que seguir, que non se pode parar, e que se quere que a denominación orixe vaya para diante, bueno, pues hai que seguir producindo, e hai que seguir con moito cuidado, pero seguir para diante.
ese é o debate que está aberto desde hai meses, insisto, na zona do Ulla. É un debate moi interesante porque non fala solo de como plantamos viñedos, sino que fala dos pequenos produtores e de producións masivas, do que é unha produción industrial ou non de, en este caso, viñedo, pero pode ser outra cousa calqueira, poden ser frutas, poden ser outro tipo de alimento. E tamén de si é o momento para que as denominacións de orixen con prestixio recoñecido, pues den un paso adiante, intenten crecer, ou é un momento de esperar, de agardar, de manter o que temos, de melloralo. É un debate interesante que, como dicía ao principio, non teño unha opinión formada, probablemente porque non coñeza tanto o tema, pero tamén porque non é tan fácil posicionarse, non? Porque non estamos a falar, insisto, dunha pasteira, estamos a falar dun viñedo, e ás veces ver que un viñedo grande desde fora do ámbito, sin coñecer, tampouco sabes moi ben por que pode ser malo. En calquera caso, aí está o debate, é un debate aberto, é un debate no que podedes opinar, aí tedes a caixa de comentarios. Si vos gustan estes vídeos, por favor, darlle o like e seguídenos, e pouco a pouco iremos falando de temas, e tamén nos podedes mandar un DM privado para dicir se hai algún tema que queredes que tratemos. Hoxe falamos da denominación Rías Baixas de Martín Codax e da zona do Ulla.